O Concelleiro de Economía presentou esta mañá un avance dos orzamentos para este ano que ascenden aos 74 millóns de euros. Raimundo González anunciou que esta mesma tarde tiveron unha reunión coas 3 federacións de asociacións veciñais da cidade co fin de introducir as súas demandas ou reivindicacións antes de realizar o borrador destas contas. O ano pasado, en mandatos anteriores, tiñemos a reunión coas federacións de veciños unha vez elaborado o borrador. Aquí non, vamos a ter xa hoxe ás 6 da tarde, están convocadas as 3 federacións da Asociación de Veciños para que, digamos, aporten ou para que fagan peticións determinadas de cara aos orzamentos do ano 2018. Raimundo González dixo que tras esta reunión agardan ter o borrador listo para a segunda semana de novembro. Unha vez que estean perfeccionados, será presentado á oposición, onde deixou claro que terán preferencia coa Marea da cidade. Terá un carácter preferente as relacións coa Marea, dado que amosou, digamos, a súa disposición a apoiar este orzamento, non? No capítulo de persoal investirán 21.800.000 euros, no gasto corrente 31.460.000 euros e en investimentos 12.800.000 euros. No tocante a súa relación coa Marea, dende este partido xa dixeron que para apoiar estas contas deberían contar cunha ordenanza da renda social. Dende o goberno local dixeron que están en contacto case semanalmente coa Marea e que van a tentar levar esta reforma da ordenanza no mes de novembro. Estamos con esas dúas cuestións, remisión á Xunta e posta inicio do procedimento de ordenanza da renda social e, por outro lado, levar ao pleno a reforma da de emerxencia, pois con eso estaríamos complementando na súa totalidade os acordos que hubo no seu día con eles. Dende o Concello amosáronse abertos á negociación e agardan poder aprobar estas contas na primeira quincena do mes de decembro.